2 anos, pois, cando me aburría, pois empecé a dar unha volta polo monte, gustaba moito andar polo monte, non me pica moito as silvas, e a verdade é que esta vez tuve sorte. Cando cheguei aquí, fijei-me neste reborde que había aquí, e empecé a limpar, a fijarme, e xa me dando conta de que estaba ao lado do outro lagar, pero impresionante. E nada, e aquí seguimos, paseando polo monte hasta que aparezca outro. Que se sinte cando se atopa? Pois a mí encanta moito, xa cando atopei os da miña viña levei unha satisfacción moi grande e quedei picado por eso. E desde aquelas pois sigo por aquí paseando polo concello de Larouco, cando me aburro, dou voltas por aquí, onde penso que pode haber lagares, claro, que dicía Pepe, onde sea a zona propicia, que hai afloramentos de rocha, que foron antigos viñedos, onde os vellos digan que había unha tradición vitícola moi antigua, como a Cabeza Bella ou a Pedreira, pois son as zonas onde me vou a buscar. Ou zonas onde o topónimo, que aquí non atopamos ningún en Larouco, os lagares, que se chama así a zona onde hai viñas. E de momento non apareceu ningún, pero bueno. Hai moito monte, está cheo de silvas e de escambres, como poder ver, e é moi complicado atopalos, a verdad. E como se chama esta zona? Esta zona. Cabeza Bella, lle puxemos de nome. Si, non é Pero Cabeza chamabas Bella. a... Non, non é Ya Cabeza estás Sí, Bella. é Cabeza Bella. Non é Cabeza Bella. Non, espera. As penelas, O xacemento Aspenel, sí. As Penelas, dixamos. Sí, Cabeza o Bella un xacemento. pouquinho máis para arriba. No, a Cabeza Bella debe ser a zona en general, Sí, logo é como na pero Pedreira, logo na isto Pedreira hai puxemos o lagartixas. nombre que nos salía no catastro, Vale. da referencia da E cual- finca, e cual é? As Penelas. O sea, sería o lagar das Penelas. E eu creo que ten que haber máis. Sí, porque están os topónimos aí. En Vilamartín temos os lagarellos tamén. Tamén, Tampouco os seguramente. atopamos. Temos outro documento de por encima do Mazo, onde estaba a canteira de áridos, e tamén aparece un lagar tamén, pero cortamos de buscalo. Solo que deben levar moito tempo en desuso. Eu incluso creo que este estaría hasta tapado, porque Estaba tapado. Porque o da falou Pedreira con igual. xente moi maior e non sabían dele. había pedras dentro, para mí que plantaron as viñas que lle estorbaban e botaban aquí as Sí, pedras, sí, que sí, lle estorbaban e tapáronos como non tiñan uso. Entonces perdeuse a cultura esta. Como se facía o viño nas bodegas xa, perdeuse a... E a roca non é granito, a roca é un neis, unha roca moi interesante, unha roca metamórfica, ten case a mesma composición co granito, pero é moito máis bonita, ten as capas moito máis finiñas co granito, veise perfectamente, é o que en galego lle chamamos ollo de sapo, tamén merece a pena, porque non todo o mundo, esta é a falla que lle chaman a falla de Freixido, ou digo de Chandoiro, e colle desde Seadur, desde aquí, desde para cá de Seadur hasta Chandoiro, que corta por onde está a trinchera na carretera que vai para Viana, e ali volvemos a velas, e se vos fijandes, ten toda a mesma dirección, isto vai dirección Chandoiro, de norte a sur, e se vos fijandes nas rocas que hai por aí, todas teñen a mesma dirección, e depois aí polo camiño, seguimos as vendas, todas van así nesa dirección, pero non é unha franja moi ancha, é unha franja que colle, pois, eu que sei, ao mellor 300 metros ou así de anchura nada máis. Si, sigue na dirección esa, a dirección Chandoiro. E a unés que hai deste lado de Chandoiro e do outro lado de Chandoiro, en Altar de Pregos, e continúa. Sí, pero está entre granitos de distinta composición e de distinto grau, pero isto non é granito, isto é neis.